Esta pista deportiva de Dena no concello de Meaño data do ano 1982. Aquí xa está en marcha un ambicioso proxecto que vai transformar este espazo nun lugar polivalente con 3 novos usos. A reforma inclúe a construción dunha cuberta e peche perimetral. As obras consisten fundamentalmente en añadir unha cuberta e tamén facer o peche perimetral. E no interior instalar unha pista de pádel, unha pista de fútbol indoor, de fubito e tamén un parque infantil. Que nos permite eso? Nos permite practicar deporte e tamén ocio e as mamás e os papás que poden ter os nenos durante os días, ao longo da época de toda a época do ano. O alcalde salienta a localización estratégica deste equipamento que garante o seu uso por multitude de veciños de distintas cidades. Destaca en especial o parque infantil cuberto, moi escasos en Galicia aínda a día de hoxe. Está moi ben ubicado, temos ao lado do instituto, ao lado do colexio, da guardaría, da piscina, do pabellón, do campo de fútbol e era unha necesidade, era unha demanda de algunhas mamás, ter un espacio, sobre todo no inverno, para poder levar os nenos. A pista de pádel tamén chama a atención da veciñanza, no concello xa hai unha ao aire libre, pero esta nova poderá ser empregada tamén os días de mal tempo. Tiñamos unha pista exterior, pero non funcionaba só nos meses de verano, pero ao longo de todo o ano estaba prácticamente sin utilizar. O proxecto conta cun orzamento de 670.000 euros con fondos propios e unha achega do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra. O orzamento está en 670.000 euros, 400 e algo son do Concello e 400 e algo son do Plan Mais Provincia da Diputación. É unha cofinanciación, digamos, e o prazo de execución está en 6 meses. Calculamos que para o mes de xaneiro e febreiro estaría xa rematado, xa se pode utilizar estas instalacións. Esta actuación súmase a outras melloras acometidas nos equipamentos deportivos do municipio nos últimos meses, entre elas a renovación da piscina anexa a esta pista que en breve serán conectadas a través dun novo acceso, permitindo a este novo espazo ter tamén punto de entrada aos vestiarios.